Usted coñece a Manuel? Coñéceo? Eu conozo así. E que lle parece que se dedique a isto de coidar as vacas? Que lle parece? Metemos os outros antes a cuidalas. E iso é a suerte de cada un. Boas, Manuel, ti isto xa soñabas dende que eras un rapaz? Bueno, desde pequeno estuve involucrado coas vacas, cando terminaba o colexio e o fin de semana sempre viña aquí a estar cos animais que teñen miña veciña que son vacas de leite e bueno, estou moi orgulloso de seguir no campo porque é un soño que quero cumprir e estar toda a vida nel. E que tivestes que estudiar para facer isto? Bueno, estudiei un ciclo medio e un ciclo superior que nun colexio especializado no rural que se chama EFA Fonteboa e bueno, aí aprendi moitos conceptos do campo e dos animales. Manuel, sei que estuvestes fora do país, como foi a túa experiencia? Sí, grazas á formación que tuve, fun becado co Erasmus Plus, que me dou a oportunidade de estar en Francia 3 meses, un mes e medio nunha vacas de leite e outro mes e medio en vacas de carne, e tamén estuve en Italia. Cales foron as dificultades que xe toparon no camiño? Por parte de meus pais sempre me deron apoio e sempre me estuveron apoiando cando tuve algunha decisión, sabes, de aumentar os animales e todo, pero polo ámbito social tuve un pouco de exclusión, porque sempre cando decía que eu quería apostar por isto, sempre me dicían, estás tolo, te estudia outra cousa, que isto non dá, pero bueno, eu sempre estuve decidido a que me quería quedar no rural e seguín adiante. Pero isto ten que ser complicado, non? Ir contra a corriente. Sí, é un traballo que non está moi ben visto polos xóvenes porque son moitas horas, un traballo moi sacrificado, non tes casi vacacións, sempre tens que estar pendiente dos animales e, bueno, os xóvenes agora mesmo queren ir á universidade, estar nun traballo que teñan as súas horas e parar e marchar para casa, pero isto é todo o día, as 24 horas, de noite, de día ou cando vaya. Estou enterado do mundo das redes sociales e gustame andar nas redes sociales, andar con meus amigos e salir a tomar algo, pero tamén teño un traballo que é un traballo antigo, que sabes que non é desta época, que hai poucos xóvenes que se dediquen a este sector e, bueno, pareceme un orgullo estar neste sector e apostar por ele. Parecelle ben que a xente xoven traballe no rural? Eu pareceme que non sei, el ten a ilusión aí coas vacas pero o que temos as vacas estamos cansados delas tamén. Non sei. Eso, a idea de cada un.